En grande medida a idea de que necesitábamos entrar nunha etapa na que existise unha escola de arte dramática neste país sai da propia asociación de actores, non porque na profesión non se falase en xeral diso, que si se falaba, pero durante moitísimos anos fomos a única voz orgánica que existía, por tanto, dunha maneira específica, dunha maneira organizada, lanzamos desde os anos 90 prácticamente esa reivindicación de que se necesitaba unha escola de arte dramática e a partir de aí, cando se deron os primeiros pasos que se implicou outra xente, que se implicaron outras institucións, evidentemente nós sempre estivemos aí presentes por iniciativa propia e tamén porque todas aquelas persoas que empezaron a traballar a prol de que existise unha escola sabían que éramos a representación da profesión e que éramos imprescindíveis, por tanto, nese proceso. Na creación dun organismo como é unha escola, se non se implica en algún momento algún tipo de ente oficial, realmente non se vai por bo camiño. Entón, aínda que había xente que falábamos diso, a Asociación de Actores, por exemplo, ou a antiga, que despois desapareceu, a Asociación de Compañías, que agora é Escena Galega, pero antes era outra cousa, ou foros que había, non sei, o foro de Sada, que lle chamábamos nós, foros de xente que nos xuntábamos para falar, falábamos desa necesidade, queríamoslo pôr en marcha, pero sabíamos que había que encontrar un ámbito que fose máis proactivo e que lle dese non só visibilidade, senón tamén potencialidade a esa reivindicación. Iso apareceu cando se interesou motu propio, en certo modo, pero en grande medida realmente movido polo que unha serie de xente lle dixo, o Consello da Cultura, concretamente a ponencia de teatro e audiovisual, non sei se o nome exacto era este, do Consello da Cultura, que naquel momento estaba presidido por aínda Carlos Casares, que xuntou unha serie de xente para facer unha comisión técnica e pôr en marcha moito tempo, porque foi moito tempo de falar e falar e falar e falar, ter, por tanto, un corpo teórico sobre o que debería ser unha escola e no seu momento ir concretando, que a concreción xa é moito máis técnica, incorporouse a esa comisión técnica un inspector de educación, porque evidentemente unha escola ten que inserirse dentro dun corpo legal, e como representantes da asociación de actores, pois estiven eu, que non lembro se naquele momento era exactamente presidente ou vocal, pero vamos, estaba na xunta directiva, estivo Abrino González tamén en algún momento, xa máis a título persoal, pero tamén era home da asociación Gustavo Pernas, en fin, que nese traballo estivo presente a asociación, tívosenos en conta, e nós tivemos sempre en conta que iso tiña que existir. A nos importábanos moitísimo que a escola estivese relacionada co mundo profesional, que fose unha escola que mirase directamente para a práctica teatral ou para a práctica audiovisual. Claro que existen uns modelos e eses modelos están regulados, pero dentro do que se puidese mover, que nos levase cara aí, que puidese conectar esa escola co mundo que nos representamos, que é o mundo profesional, iso era o que a nos máis nos interesaba. De feito, foi un pouco frustrante no seu momento que a sede da escola fose para Vigo, non porque teñamos nada contra Vigo, son vigués, ademais, senón porque considerábamos que o ámbito físico da escola era moito importante e que ese ámbito físico estivese no lugar onde normalmente se ubica a centralidade da profesión, que é Santiago de Compostela, co Centro Dramático, coa Televisión de Galicia, e que da mesma maneira que un hospital, por exemplo, en Santiago está relacionado coa universidade, pois que isto tamén se producise. Finalmente, pois por razóns políticas foi para Vigo, agora xa está en Vigo e xa está, habrá que dinamizar desde Vigo e habrá que establecer eses pontes desde Vigo, pero sí que para nós foi un pouco frustrante porque evidentemente era no que máis insistíamos, escola
para unha profesión, non escola para simplemente sair dali e entrar nunha especie de ámbito de frustración, sino que incluso desde antes de sair os alumnos e alumnas tivesen xa claro cal é realmente o mundo no que deben desenvolver o seu oficio. Non é suficiente porque a profesión agora está vivindo un tempo moi disperso, por tanto é complicado. Despois o do ámbito físico, o feito de que a escola estea en Vigo tamén realmente é un pequeno hándicap. Eu estive montando este ano co Centro Dramático Galego e viñeron 2 días alumnos de dirección, de segundo e terceiro de dirección, viñeron como nunha excursión a mirar uns ensaios do Centro Dramático e estaban entusiasmados e preguntaban cousas e querían saber da praxe de montar un espectáculo. Iso que era como algo especial, que era como unha excursión, como aquelas que facíamos nós de pequenos que nos levaban os mestres a unha fábrica de conservas ou a Faro de Vigo. Iso tiña que ser absolutamente habitual, absolutamente común, como é absolutamente habitual e absolutamente común que os alumnos de medicina, e repito o símil, pasen polo hospital e estexan con médicos facendo rondas. Pois isto teña que ser absolutamente común, pero o ámbito físico, en certo modo, non o permite. Despois tamén sucede que o claustro foise formando como se puido, con profesores que demostraron naturalmente os seus méritos, senón non gañarían os concursos para estaren ali, pero que moitos deles non están ligados á praxe teatral. Hai nos que sí, pero moitos deles non. Por sorte, as cousas tamén teñen a súa lógica e xa están saindo xente dai, compañías, actores, actrices que saben que unha vez que a escola termina estás na profesión ou non estás. E entón, teatralmente falando, por exemplo, compañías como a Panadería, que tivo un éxito este ano, ou como Maquinario, ou, en fin, outros proxectos que hai, que non quixera ser injusto non mentándoos, pero son estes os que me veñen agora a cabeza, están relacionados coa profesión porque ten que ser así, porque senón aquilo que fixeron na escola non valeu de nada. Houve algún momento en que houve así como unha especie de nós somos os da ESAD, os outros son, pero aquilo era un pouco unha parvada. De feito, esa asociación de egresados da escola que naceu no seu momento esmoreceu porque non ten ningún sentido considerar non somos uns e vos sodes outros, somos os mesmos. O que pasa é que os máis vellos non tiñamos unha escola onde aprender e aprendemos por onde puidemos, viaxando, indo a outras escolas, e eles, dunha maneira regular, aprenderon ali, pero nós desde a asociación temos que facer todos os esforzos do mundo para irmos a encontrármonos coa escola, e eu pídolle ao claustro e á dirección da escola que fagan todos os esforzos do mundo para que xa durante o tempo de estudo os alumnos, as alumnas teñan relación real coa profesión, tanto no ámbito teatral como no ámbito audiovisual. Aínda penso que hai marxe para facer máis esforzos neste sentido dos que están a facer. Hai algo que é complicado e daría para falar, pero que eu deixo aí. En grande medida, tanto o teatro galego como o audiovisual galego defínense, entre outras moitas cousas, pero hai unha que é moi importante, que é a lingua. E eu estou preocupado pola deriva desta cuestión dentro da escola, pero non pola escola en sí, porque o problema esteja na escola, o problema está na sociedade, e a escola é unha representación desa sociedade. Desa deriva, se queremos, incluso xeracional, están incorporándose xeracións que xa os seus pais o mellor non son galegofalantes, incluso ás veces os seus avós, e nesa deriva este elemento de definición do audiovisual galego e do teatro galego, porque, bueno, normalmente non di teatro murciano, teatro extremeño, con todo o respeto, é o que se fai ali, pero non hai esta denominación, existe a denominación teatro galego e audiovisual galego pola lingua, e eu creo que hai que estar moi atentos a esa cuestión, porque poden que nos estean vindo agora cada vez máis tempos ruíns para que nun futuro enriba dun estrado ou diante dunha cámara, cando se está utilizando a lingua,
esteas utilizando unha lingua fresca, dinámica, empática e que realmente lle dé a altura aos produtos e que non sexa vivida, e isto sí que é un perigo, non sexa vivida polos profesionais como un hándicap. Pois, mira, 30 anos de asociación, eu teño 55, por tanto, e levo casi sempre no teatro, así que a asociación en grande medida é a miña vida, por tanto, felicitación a todos os que facemos parte dela, a todos aqueles que no seu momento afundamos e a todos aqueles que terán que vir e coller esta testemunha e tirar para diante, porque xa outra xeración saímos un pouco cansas e o asociacionismo é duro, ten que valer para algo e é duro, así que ánimo a por outros 30 anos máis que nós esteamos aquí para miralo.